cando os escribanos deixaron o galego. O galego entón é a fala dos vasalos e dos señorís, dos gregos e dos labregos. Escoitas o mesmo nos convellos que nas eirexas, misturado con latín nas prédicas e cerimonias. Para o caso coidamos decisiva a lei dada en 1480, a petición dos procuradores das Cortes de Toledo, pola que se manda que de entón en diante non se dea título de escribano sen exame e sen licenza do Real Consello. O galego entón é a fala dos vasalos e dos señorís, dos gregos e dos labregos. Escoitas o mesmo nos convellos que nas eirexas, misturado con latín nas prédicas e cerimonias. Dende entón os escribanos de Galicia tiveron que deixar os seus formularios para aprender os allios. Dende entón os escribanos de Galicia tiveron que deixar os seus formularios para aprender os allios.